Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Tralalo. Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Tralalo. A tropa de trapo. Ruídos extraños. Eu teñolles medo aos monstros. Xa sei que non existen, pero teñolles medo igual. Pois eu non lle teño medo a nada, e menos aos monstros, porque xa se sabe que non existen. É que eu teñoche visto cousas ben raras e teño oído ruídos extrañísimos que non sabería como explicar. Que non saibas explicar de onde ven un ruído non quere dicir que o faga un monstro. Pois ao mellor tes razón, e eses ruídos que eu oio son... Seguro que foi cousa do vento. O ruído que fai o vento non é así, viña de detrás desa matogueira. Anda, non sexas parva, Mumu. Vas ver como non é nada. Voulle dar con este pau e xa verás como non hai nada. A ver... Vámonos, Rita! Non é para tanto isto a ser... Mima! Fuxe, Mumu! Hai un monstro monstruoso! Monstro! Hai un monstro na matogueira! Un monstro! Ai! Hola, amigas! De onde vides? Monstro! Que foi ese ruído espantoso? Hai un monstro nunha matogueira. Os monstros non existen. Ten que haber algunha explicación lóxica. Non ha de haber tal monstro. Cando vexámolo que é, aínda vemos rir. Mumu, explícame exactamente o que pasou. Pois íamos Rita e máis eu tan panchas polo camiño de terra. Íamos a nosa vida falando de cousas importantes, cando de súpeto sentimos un estrondo horroroso. Ao primeiro pensei que eran as tripas de Rita, pero logo, grazas á miña intelixencia, deducín que había un monstro agochado detrás da matogueira. Rita colleu un pau do chan para escorrentalo, pero entón volveu bradar e daquela fuximos. Imos ter que investigar ese ruído. Pero onde ides? Que hai un monstro, non vaiades! Non, que é malísimo, non vaiades! Ai, deixáronnos aquí abandonadas. E seguimos con eles. Non, que hai un monstro! Ai! O monstro está agochado detrás desa matogueira. Que pensas que será? Xa sei que un monstro non é, pero mesmo así teño medo. Non te preocupes. Ten que haber unha explicación lóxica. Vai nos papar a todos! Correde! Ese brado ten que ser dunha fera enorme. O mellor dun león salvaxe e xigante. Oh, un león! Aos leóns gústalles comer xirafas. Non lle quero servir de merenda, aboriño. Ese león vai nos papar a todos. É mellor marcharmos de aquí a fume de carozo antes de que sexa tarde. Oi, Milo, mellor marchamos. Non nos vai a devorar dun bocado o león ese. Claro, Olga, mellor marchamos. Non é que eu teña medo nin nada, pero prefiro ir merendar. Iso, o de merendar é unha boa idea. Mumu, Rita, marchamos, vides connosco. Entón, que facemos co león? Deixámolo aquí. Non vaiamos a acabar no seu bandullo. Ui, iso, veña que marchamos.
Non! Calalo, nin se che ocorra! Como te metas co león, vai nos papar a todos! Era Alfred! E que susto nos meteu! Xa sabía eu que non era un monstro, porque os monstros non existen. Pero, entón... Entón Alfred é un león? Que facedes aí a mirar para min? Xa non pode un botar unha soneca tranquilamente. Botar unha soneca sí, pero roncabas como unha fera salvaxe. Pensamos que eras un león. Perdóame, pero Sir Alfred non ronca. Respira con estilo. Perdóame, pero Sir Alfred non ronca. Verada! E daquela... Rita tamén é un león? Levamos un susto ben grande. Eu sabía que un monstro non era, porque os monstros non existen, pero estaba asustada. Eu tamén tiña algo de medo, pero un pouquiño nada máis. Pois eu non tiña medo ningún. Deime conta de camiño de que era Alfred o que roncaba. Sodes uns furriqueiros. Ai, un león! Correde, que nos vai comer!